O Concello de Noia traballa na habilitación dun refuxio para animais abandonados. O alcalde Santiago Freire e a concelleira de Medio Ambiente, Ángela Neri, avalían a posibilidade de instalar o refuxio carón das instalacións de Protección Civil. O Concello de Noia está a traballar na habilitación dun refuxio para animais abandonados no municipio. O alcalde Santiago Freire e a concelleira de Medio Ambiente, Ángela Neri, achegaron esta mañá atas dependencias da Agrupación de Protección Civil de Noia no político no de Auga Levada para avaliar a posibilidade de instalar o refuxo a carón destas instalacións. Estase avaliando distintas alternativas para o refuxo, pero pénsase que unha das máis viables sería a propia base de protección civil para poder así presentarlle unha proposta á Dirección Xeral de Conservación de Natureza coa que se manterá unha reunión de traballo a próxima semana, explicou o alcalde Santiago Freire. Na actualidade, as dependencias de protección civil de Noia contan con dous canis onde se recollen temporalmente os cans abandonados no municipio. A nosa idea é facer un proxecto máis ambicioso, un albergue ou refuxo para animais, no que levamos xa tempo facendo xestións diante da Consellería do Medio Ambiente. apunto o alcalde Noies, a intención do Concello de Noia é axilizar no posible as xestións para a construción deste refuxo, xa que se ten unha necesidade de ter un lugar onde recoller estes animais, sobre todo coa vista posta na campaña de verán, sinalou Angela Neri que lembra que durante o pasado ano houbo moitos cans abandonados incluso chegaronse a recoller sete no mesmo día. A concelleira lembrou que o pasado mes de febreiro reforzou o balado das instalacións e colocouse comedeiros nas canceiras, onde tamén se fixou un tellado novo, pero ainda así son conscientes da necesidade de contar cun cu maior espazo e un maior servizo, tal como se traslada dende a veciñanza ou desde as protectoras de animais. En este sentido, salientou se a especial sensibilidade do Concello de Noia con estes temas, como demostra o primeiro parque canino da comarca emprazado no Paseo de la Barta.